Begoña Caamaño Rascado, Concello de Vigo. Hai palabras que non se pronuncian, cántanse. Hai preguntas que non se formulan, vívense. E hai mulleres que non pasan, quedan. Begoña Caamaño Rascado naceu no Calvario o 14 de outubro de 1964 e dende pequena soubo que as historias non agardaban en silencio, había que ir buscalas. Unha nai que lle lía poesía aos pés da cama, un avó que inventaba contos, unha infancia de patio e hortas en Vigo, de imaginación desbordante e de libros devorados con fame de nena que buscaban os seus protagonistas raparigas rebeldes como a ela. Vigo formouna, Compostela atopouna. Foi xornalista antes que escritora, e iso importa. Aprendeu o oficio a pé de rúa, co micrófono na man, e entendeu que informar ben é un acto político, que a calidade da palabra xornalística en galego non é un detalle estético, senón unha obriga cívica. O feminismo foi o fío que enfiou toda a súa trayectoria, nas marchas e nos manifestos, na defensa dun xornalismo público que fixese a cidadanía máis sabia e máis libre. Non era un feminismo de escaparate, era cosmovisión, método, alegría. Viaxou moito e con compromiso. Dicía que viaxar era ler o mundo sen intermediarios e volvía sempre con máis e máis preguntas. Polo que pasaban os autobuses, os coches, e ora temos o placer de poder escoitar aquí algo maravilloso, de escoitar a Etraz. A Etraz, que cada vez que interpretades música no Concello, no auditorio, é unha satisfacción para nós escoitaros. O mesmo con Son de Seda. Quen é o home que en este momento exemplifica esa música maravillosa, o mesmo a poesía? Este home que está aquí, é o Pregoeiro. Eles están contigo, pero sempre hai alguén que lle pon rostro, e o rostro é o de Anxo Pintos. Eu quero reconocer pública e apertamente. Eres irrepetible. E isto é que simboliza este libro. Eu decía que Begoña Caamaño ensinounos na súa literatura, no seu xornalismo, a respetar moito as formas de entender Galicia. Porque Galicia se interpreta de forma distinta dependendo do sitio donde habitemos, donde estemos. E sigue sendo a mesma Galicia, pero se enriquece con unha forma de prismas que se vai solapando. E Castelao era unha forma de entender Galicia fantástica, maravillosa. Pero Paz Andrade, dende Vigo, era outra forma de entender Galicia maravillosa, extraordinaria, e se complementa.